Pro Partido Socialista, os 2 anos de Alfonso Rueda á fronte do goberno da Xunta de Galicia están marcados por moitos anuncios, pero poucos feitos. Rueda poderíamos denominalo en vez do señor dos anéis, o señor dos anuncios, porque moita escenografía e pouca acción. Como dicía a compañeira Elena Espinosa, un balance que lamentablemente se pode resumir en moita propaganda e pouca acción, moito titular e escasa transformación social. E o balance que hoxe fixeron os 3 deputados autonómicos pola provincia de Pontevedra. Denunciaron a falta de avances nas cuestións que máis importan aos pontevedreses, como o emprego, o envellecemento ligado á dependencia ou a sanidade. Sinalaron que na provincia aínda hai 116.000 persoas en listas de agarda. Porque o presidente da Xunta de Galicia dixo que iba a reducir as listas de espera de hospitais, que son as que vos acabo de falar, con respecto aos datos que tiñamos antes da pandemia. Bueno, pois non solamente non cumpliu con esta promesa que fixo, senón que hoxe na provincia de Pontevedra sabemos que as listas de espera subiron un 26%, casi que un 26% máis que antes da pandemia. Os socialistas falaron tamén de transporte e vivenda, outras das principais preocupacións dos galegos. Segundo o Rexistro Autonómico, hai máis de 30.000 demandantes de vivenda en Galicia, dos que máis de 14.000 son da provincia pontevedresa. Rueda prometió en su toma de posesión 8.000 viviendas públicas en estos 4 años. Un día que hablaba de estrategia de suelo residencial, llegó a decir que iban a construir 20.000 viviendas. Y ahora resulta que hace unos días, cuando habla de un plan hasta 2030, dice que se van a quedar, y da la cifra, de 10.000 viviendas. Por lo tanto, estamos hablando de un tercio, en el mejor de los casos, de todo lo que demanda la sociedad gallega. Críticas ao proxecto de Altri ou a falta de medidas no sector marisqueiro foron outras das cuestións que abordaron os socialistas.